isto? Porque precisamente chegan agora os días grandes do Entroido. E atención a esta dúbida que quero que me respostedes a xentiña da sobremesa. Pensades que podemos conducir disfrazados ou alguén dos que estamos aquí algunha vez conduciu disfrazado ou con algún complemento así estrano? Maximino, ti és o último en contestar porque, claro, seguro que sabes a resposta. Eu sei na esa. Sí, Robert? Sí, eu Sí. A ver, Pero conta. sei polos problemas estes que hai en verán, cando a xente vai ao mellor... A ver. A ver, un día queixaste porque ven demasiado oscuro, Toma se ve un máis poquillo de claro. leite, agora rebaixen con leite. O servicio é magnífico, né? Sí. Pues Un claro que aplauso para magnífico. Pepe e para José Para Antonio, dos veciños, claro que claro sí. que magnífico. Eu creo que sí que podes ir conducindo disfrazado. Sí, estaba Isto é o que dan de diciendo que él merendar sabía nos por non sei hospitales qué. con galletas, sabes? Que terrible aquilo. Galletas María, Que che dan pa que non queires vivir. Que iba a dicir eu? Que para Pódese conducir, conducir eu sei porque en disfrazado? verán non che deixan con chanclas ou espido, Bueno. non che deixan de maneira que poda molestar, interrumpir a conducción. Vas ben, vas ben. No. Ou distraer a outros conductores, tamén podría ir a Tamén, cousa claro. por aí. O sea, a ver, contesto xa. Non sei, veña Luis, atréveste ou que? Por aquí Juan di que sí, non? Pero vamos a ver, tú Claro. podes... Robert, ten as súas dúbidas? Tú podes conducir vestido de Spiderman. Por que non? Sí. Ves, xa está. Sempre e cando non limite a túa liberdade bueno, de esos movimentos ollos, claro, ou a visión. Claro, o sea, si limita a liberdade de movimentos, si limita a visión, si pon en perigo a él, demais ocupantes do vehículo ou ocupantes da vía. E logo tamén unha cousa importante, tense que poder identificar. Quer dicir, ti non podes chegar aí, che para a Guardia Civil de Tráfico e ir ca cara toda tapada e dicir, Ou maquillado, non pasito maquillado de... Sí, bueno, se poden identificar. Digo, maquillado de todo negro, que non se reconozca. Hombre, pero terías un problema de Teñen que identificación. poder verificar que eres a túa ti. foto do Claro, carné exactamente. Ainda que sexa sacando a máscara, claro. Ahora non hai que levar o carné de conducir, non é obrigatorio levarlo. No. No, podes levar na mi DGT ou, senón, identificarche... Claro, eu nese- dende que dixo Maximino, Pero- descarguei a aplicación da No, DGT. pero non tens por que tampouco, ele xa te... Sí, co propio Bueno, DNI pero teñen- a ver, identifican. Claro, eu en outro caso, e decía que creo Eu que sí, recomendo porque que o leven, ao ver este vídeo, acordeime, eu hai moitos anos traballara nunha movida que tiña que ir disfrazado de pirata. Esta Sí, historia a tamén a típica- queremos coñecer en algún momento. E levaba, e ademais tiña que levar un... clínica veterinaria. tiña que levar un loro. O meu carón, e me parara xusto neses días a Garda Civil, non era Entroide, me preguntaban que por que iba vestido que de pirata. pasaba, non? Claro, pero era o uniforme de traballo. Pero o loro era un loro de... No, era de peluche. Ah, vale. Pois non é Porque o único, senón que tivo sería esa maltrato sorte. animal, ao mellor, non sei. Non é o único que tivo esa sorte, porque quen sí que ia disfrazado, pero ben disfrazado, no seu caso de dragón, nada máis e nada menos, foi un motorista en Almería, imos ver as imaxes, que tamén tivo a mala sorte de Juan Fuentes, que se atopou coa Garda Civil. El dixolles que só facía isto por divertirse, de feito un tiktoker que sube vídeos disfrazado e demais, ia grabando toda a ruta, e parece ser que a Garda Civil tomou uno fenomenal, e tomou uno con humor que remataron facéndose un selfie con ele. Pois non estou de acordo, Mira, porque este sí que eles. despista aos outros conductores. A ver, si pode despistar, non Ah. sei, eles a Guardia Civil entendeu que non. Como que Entonces, non? en principio, non. Tú ves a senón este poñerían despístate. a multa, non lle puxeron, non? Comprobaron iso sí, que Porque toda iba a de verde, se fora de documentación outro estaba en color. regra. É da mesma verde. cor, a verdade? Sí. O sea, a ver, aquí hai unha cousa, hai varias cousas, non? Unha delas é ver si ese casco ten a mesma efectividade con ese rollo que le vai encima. Si ve igual, non? Se ve igual, mas en caso de impacto que non perxudique. Ao mellor, pois, supoño que non. Eles se deberon valorar que non. Por outro lado, a visibilidade parece boa, e por outro lado, non leva nada que lle dificulte a maniobra ou dificulte a visibilidade ou nada disto, non? Entonces, en principio, bueno, non nos sancionaron, eu creo que é un bo criterio, non... Pero non dices tú que non podes despistar aos outros conductores? Bueno, a ver, despistar pode despistar calquer cousa, eso non ten por que despistar os demás conductores. El vai... Tamén te despista a Guardia Civil cando a ves. Claro, tamén te ou calquer despista. outra cousa. E todo o contrario, cando ves a Guardia Civil todos nos cuadramos. Xa despista, tú pouco. A xente da nosa xeneración, mira que eu teño moitos clientes de Guardia Civil de tráfico e cada vez que vexo a Guardia Civil de tráfico me cuadro como si fora Milei, E baixas o volumen da radio. De todo. De todo. Algo nerviosiño tamén se puxo el como confesou, pero parece ser pues, que a Garda Civil tomou uno con humor, comprobaron que todo estaba en regla, así que puido continuar e aí está ese vídeo viral para o recordo. Este traxe, en principio, non ten moito problema, pero a veces ves traxes, por exemplo, que ao mellor, pois, eu que sei, levan rabos detrás, levan cousas que no coche vas moi incómodo. E tú poderás ir na moto sin camiseta?
A ver, en principio non temos nada que o regule, o que pasa é que pode ser un perigo para ti. A Guardia Civil non solamente... En España, as normas de tráfico non solamente están pensadas para proteger aos demais, sino tamén para proteger aos propios condutores. Pero que é o que decía, por eso te obligan a un cinturón de seguridade. Entón, se consideran que vas nunha moto e vas espido, realmente non é a mellor forma de viaxar. E che poden sancionar, claro que sí. A compañía de seguro non vai estar moi contenta que vai sin camiseta na moto. Non debería, eu penso que deberíase poñer algunha indumentaria obligatoria para circular en determinados vehículos. Con chanclas na moto non che van deixar ir. É que o problema das chanclas é que tanto nos motos como nos coches podese meter por debaixo e non eres capaz de mover ben o pedal. Entón pode dificultar. Se o guarda nese momento estima que tal e como vas... É criterio do axente, claro. Sí, Bueno, sí. tamén teñan É que non temos impoñer nada, o seu que criterio, claro. Non temos ningún regulamento, ninguna lei que nos diga con chanclas non, Claro, ou con cousas chanclas tan sí. específicas, terán que valoralo e impoñer o seu ten que valorar criterio. nese momento... E cunha persona ao lado todo o tempo, a modo, cuidado aí, a modo, cuidado aí. Eso que? Eso xa depende do condutor. Eso non está regulado tampouco. Eso é de primeiro de copiloto. Eso non se pode distraer. Nunca viste deixado subir nos autobuses que para non distraer ao condutor. Sí. Aí Prohibido estamos falar avisos. co chofer. Nos vehículos Hai que privados comprar tampouco. unhas pegatinas desas tamén para o coche, para que non nos distraian. Bueno, falábamos desta imaxe que, por suposto, se fixo viral polo chamativa, pero agora imos con outra que tamén se fixo viral, pero desta volta bastante seria. A dun home en cadeira motorizada, está de lo vendo, circulando polo carril esquerdo dunha rotonda na Coruña. Supondo, como vos podedes imaginar, un grave perigo tanto para el mesmo como para o resto de condutores. Entendemos que isto non se pode facer de ningún xeito, Massimino. Non é un vehículo a cadeira, non? Este tipo de cadeiras están pensadas para circular por as beirarrúas. Se ti circulas por un sitio onde non pode circular, pues, evidentemente pode ser sancionado, por suposto, inmobilizado e sancionado. Claro, outra cousa sería se ese fora o único sitio por onde ten que cruzar. Imaginade, por exemplo, que esta persoa ao mellor ten que vir ao pobo e do pobo ten que circular por unha estrada para ir á súa casa. Pois ten que utilizar o arcén, Pero se non hai o sea, a arcén, beira-vía, e se non hai arcén, pois a parte imprescindible da calzada. Pero porque non hai outro sitio para circular. Neste Pero caso, a policía local advirte de que non se trata de que aseguren de que se trata sempre da mesma persoa, pero advirten de que na zona non é a primeira vez que reciben chamadas con avisos de manobras semellantes. E a DXT xa Pero un dixo... patinete eléctrico pode ir por aí por onde vai el, non? Tampouco. O patinete eléctrico, sí. O patinete eléctrico sí, e a cadeira, esta cadeira... Non, porque o patinete pero eléctrico... non entendo. De feito, o patinete eléctrico non pode circular por as beirarrúas e isto ten que Pero circular que por as a beirarrúas. cadeira É que todo ten ao para contrario. Pero non entendo por que pode o patinete e A ese, cadeira non? considérase Está homologado para iso. considérase unha cuestión de... peón. De que? Non ten Claro, consideración de exactamente, é peón que para a DXT. Cando vas nunha A cadeira cadeira destas, motorizada. considérase peón. É como se fora un peón. Pero cal é a diferencia co monopatín, co patinete eléctrico? Pois que isto é unha cadeira de rodas e aquilo é un patinete. Pero son dúas cousas que van en dúas rodas Sí, eléctricas. bueno, pero tamén un tren ten que circular por os camiños de ferro e un camión ten que circular por a estrada. Cal é a diferencia? Pois a diferencia é que teñen distintas vías, e distinta homologación. Simpático si interveñen a cadera de rodas, como volva a casa. No, pero eso no lo podría poner en ningún caso. Decía Massimino, digo que Sí, bueno, si que se pode interveñen, inmobilizar, non? inmobilizan a cadeira e o señor hai que leválo en taxi. Eu somente quería apuntar unha cousa sobre isto. Quer dicir, a estas persoas, porque este señor circula por aí, e circula porque é un caprichoso e quere circular por aí, ou quere vulnerar a lei, ou é por descoñecemento. La Porque se é por ignorancia de la ley descoñecemento, no exime de su Igual, cumplimiento. da igual. Xo sei que para a lei dá igual, pero quer dicir, se é por descoñecemento, hombre, non nos gustaría nada a estas persoas, cando lle entregan este tipo de vehículos ou de cadeiras ou que sexa, darlle unha información por onde poden circular e por onde non poden circular. Porque hai veces que non o fan de mala fe, sino que o fan simplemente porque non coñecen outra cousa. Entón, que na maioría dos casos é por comodidade, ¿no? Porque acabo antes por aquí que Por dando atallar, volta o por mellor, outro ¿no? sitio, ¿no? No, porque hai un risco. Él está asumindo un risco importante porque está circulando o carón dos vehículos. Risco estás asumindo tú tomándose café. Tú sí que estás asumindo Pois non é risco. a única imaxe viral relacionada de Vencella con gloritas e con rotondas que nos quedou dos últimos días, porque agora imos con outra, neste caso non na Coruña, senón en Vigo. Unha condutora colle a rotonda ao revés. Entendemos todos e toda apunta a que por un descoido, pero o perigo, evidentemente, pois está aí. Non sei que faceríades vos se estades en plena rotonda, co que xa custa saber por que carril hai que entrar, por que carril hai que sair, e vos atopades a unha persoa vindo en contra. Eu encontrei unha, Como? Eu encontrei unha vez unha persoa no Ah, sentido sí? contrario dunha rotonda, sí. E como actúas ante iso? Porque un Hombre, perigo auténtico. disminuir a velocidade e incluso chegar a deterse hasta que consiga sair, porque senón, se ti circulas tamén e ela tamén circula, pois o máis posible é que haxa un accidente, non? Pero
Non sei se esta rotonda concretamente, hai unha aí en Vigo que ten bastantes dificultades e engana bastante a xente e cando se encontran dentro, pois circulan ao revés. O vídeo compartiuse en redes sociais, que xa ten preto de 90.000 reproduccións, e moitos dos comentarios, precisamente Maximino, dicían de xente que vive na zona que non é nin moito menos a primeira vez que acontece iso, que a xente se equivoca ao coller esta rotonda en concreto e colle en sentido contrario. É que estamos sempre acostumbrados a botarlle o condutor sempre o que iso un desastre. Sempre ten a culpa de todo. E a veces é por a propia construción da rotonda. Está mal construída, está mal señalizada, porque a xente... A rotonda é un mal invento dos franceses, é unha rotonda, non debía haber rotonda, non valen para nada, rotondas... Hai pouquísimas. En Estados Unidos non hai ninguna rotonda. Claro, entón funcionan igual. Efectivamente. Isto das rotondas, para qué? Ahora hai rotondas, por todos os sitios hai rotondas. Hombre, en principio dá máis fluidez ao tráfico. Claro, senón implicaría que teríamos moitos máis semáforos, non? Claro, cruces, En principio parece... máis accidentes, non o sei. Parece útil, lo que pasa que parece ser que se comenta en redes sociais que esta señora era da Coruña e que na Coruña non se circula igual que en Vigo, que precisamente por aí ven o problema. Bueno, a ver se vamos a ter que ter unhas normas para conducir na Coruña e outras para conducir en Vigo. Non, na Coruña é distinto, que na Coruña pitan moito, teñen claxon rápido, hai que ter moito cuidado con eso, En Vigo tamén, en Vigo tamén. Eu pensei que eso era en Vigo, En Vigo tamén tedes claxon rápido. Eu non teño claxon. Sí, na Coruña en Vigo vai rápido claxon. En Lugo non pitamos. En Lugo... Pola muralla, entonces entendo, non se pode. Baixada da ventanilla e dicirlle que, onde vas? Pasa usted. Circule. Eu non discuto no coche, fora do coche sí, pero no coche non discuto nunca. O sea, me dá a sensación de que a xente se pode poñer moi nerviosa, como lle empeces a pitar, e que podes ti ser o causante... Bueno, eu xa dixen a Maximino que o claxon hai que quitalo, que non vale para nada, máis que para molestar, non vale para nada. Home, para avisar, se alguén... Para avisar de qué? Para avisar de qué? Pois ven, por exemplo, vai cruzar a rúa alguén con cascos que non ven nada. Como? Pois para avisar que estás aí. Para avisar de qué? De que ven un coche, de que hai algún perigo. Que algo pasa. Un camión que ven dando marcha atrás hacia ti, que faz? Pero xa teñen o pi. Os novos, os vellos non teñen nada. Pitar só vale para cabrear, se a xente cando pasa algo que xa pasou, fai pi, pero se xa pasou, xa foi. Claro. Para que pita? Desafogan con eso. Desafogas un pouquiño, un Por pouquiño certo que está prohibido. desafogar. Que o claxon non se pode utilizar para eso. Descoñecemos se por un problema de señalización ou non, o que poido pasar aquí, pero, bueno, pues, polo menos o visibilizalo, que a xente saiba que nesta rotonda Si, que as rotondas en xeral é mellor collelas hacia a dereita. non ia decir eso, Como norma pero... xeral, máis non? norma xeral. Sí, sí.